A inauguración da edición número 40 da MIT de Rivadavia este ano 2024 estará marcada por un feito simbólico e cargado de apoio e recoñecemento especial ao sector da danza e das artes do movemento. Nova Galega de Danza abre a programación con Dique, un espectáculo de recente estrea e recolle ao mesmo tempo o premio de honra esa noite. Será un acto de reafirmación da comunidade ao traballo, constancia e novos rumbos de innovación marcados por unha compañía que pasou polo festival colleitando en dúas ocasións o premio do público nos últimos anos. Nova Galega de Danza é unha compañía referente e pioneira nas nosas artes escénicas que chega a Rivadavia tamén co aval do dobre premio do público da MIT en 2017-2020. Fundada na cidade da Coruña en 2003, o grupo dirixido polo tamén bailarín Jaime Pablo Díaz quixo emprender un camiño de fusión e investigación nas raíces e elementos da danza tradicional galega. Esta compañía sempre tivo claro que a mestura da tradición e a vangarda de cultura galega popular e outras culturas tradicionais doutros contextos como o flamenco ou a danza contemporánea podían atoparse e poñerse ao servizo dunha creación que poidese conquistar unha ampla audiencia arredor do mundo da danza, tanto en teatros como en espazos abertos e non convencionais. Recoñecer a Nova Galega de Danza significa tamén recoñecer o seu compromiso e defensa do baile tradicional galego na súa esencia e na súa capacidade para inspirar novos mundos, tamén como candidato a ser declarado Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade pola UNESCO.